iniciamos este pleno extraordinario baixo a seguinte orde do día. Primeiro, aprobación se procede da acta da sesión anterior. Sí. Apróbase a acta por unanimidade, entonces. Pasamos ao punto 2. Aprobación se procede do expediente de modificación de crédito. Tendes todos a proposta de modificación de crédito que ten que ser, lógicamente, o primeiro paso para saber se hai recursos para poder facer frente a estas obligacións que vamos tratar no pleno. Aí tendes a proposta da alcaldía de transferir partidas de actividades de información e promoción, 46.400 euros, e en mantenimento de infraestructuras, 14.700. Existe crédito aí unha vez que temos feita a liquidación do ano pasado, cousa que hasta este momento non tiñamos feito, e, por tanto, intervención negábase a realizar transferencias de créditos. Agora, unha vez que temos a liquidación, pois, desde intervención e contabilidade, nos confirman que hai crédito para facer esta cesión. E se vai destinar esas cantidades, que é 61.100 euros, a subvencións por actividades culturais, subvencións para actividades deportivas e subvencións para particulares e outras sociedades, e tamén para proxectos técnicos. Nos proxectos técnicos vai aí un estudio arqueolóxico que hai que facer para realizar unha obra de Agadir, e vai tamén unha partida para modificar o sistema informático dos planos do Pexón para pasarlo a XIF, porque parece ser que é unha ferramenta moito máis útil e que aforraría bastantes máis cartos a hora de traballar, e, por tanto, van aí, creo que son 5.500 euros, non? 5.500 euros. Vale, esta é a proposta da modificación. Se trae ao pleno, lógicamente, porque é competencia do pleno dado que son intercambios entre diferentes partidas, e, por tanto, vamos a someterlo ao pleno. Ten a palabra o Partido Popular. Ben, nos sempre estivemos, lógicamente, de acordo que se pagaran as subvencións, como se pagou no noso período do noso mandato, en tempo e forma. Entón, lógicamente, venimos dicir que non a iso, porque se me acaba de entregar un informe aquí anterior da secretaria, que, bueno, gustaría lerlo con detalle, solo piden un vistazo á conclusión, pero vamos a estar de acordo. Lógicamente, faltaría máis en aprobar as subvencións, ou se pagalas da forma máis inmediata, como creemos que xa debería estar solucionado este problema con anterioridade. Sí. Bueno, acabamos de ver un informe que surge na Comisión de Información. O informe xa tiñamos falado en algún pleno, pero, bueno, era o que dicimos nós. É anterior á proposta que habíamos feito en julio. Que fecha, porque pon o 27 de junio. Sí, pero anterior á proposta que habíamos. E agora, bueno, creo que deberíamos decir unhas palabras por todo o que aconteceu durante este ano, sobre todo nós que vamos pedindo sempre esta solución. Bueno, dentro do noso grupo político temos moito que decir con respecto a este punto. As mentiras que apunta o goberno, tanto en pleno municipal como fora do pleno. Eses comentarios que tanto lle gusta a vostedes recordar os chamados contos da taberna. Acusou a oposición de non poder concederas porque non tiñan os presupostos aprobados en 2016. Por certo, en 2017 nin os presentou e seguiu escudando en deles. Dende este grupo demostramos nos plenos que iso era mentira, porque a subvención nominativa non se prorroga. Hai que facer unha modificación de crédito, que se fixo no pleno ordinario de xullo de 2016 e foi aprobado por unanimidade dos concelleiros presentes no pleno. E vai vostede a esquécese de facer o pago no ano 2016
un decreto de aceptación e modificación das subvencións. E aquí é onde xurde o problema. Despois intenta culpar a secretaria daquele momento de non querer pagalas. Na Terra Galega de Valdeluga buscamos unha solución ao tema, presentamos o registro o día 7 de xullo de 2017 e ainda así non se decidiu a solucionar o problema. En cambio, di que a oposición non presenta nada, non nos faga parvos porque a xente xa viu o que é. Neste punto teño que agradecerle ao señor Manuel Cándidas, conselleiro do Grupo Mixto, a súa colaboración para solicitar un pleno extraordinario para intentar solucionar o problema creado polo goberno municipal. E ainda así, coa solución na man non lle fixo caso. E iso que nese pleno vostede colleu o compromiso de solucionar antes de rematar o ano e non cumpriu. Hoxe aprobamos un acta plenaria na cal vostede nos acusou de enganar a xente de que en todo o ano 2017 non houbera unha proposta de pagamento das subvencións nominativas. E ten razón, non houve só unha. Houve máis dunha por parte do noso grupo. E máis, vou facer unha relación de todo o presentado por Terra Galega. En rogo número 1, pleno ordinario de 16 de maio deste ano. Solicitudo por registro xeral con número de entrada 1019 de 23 de marzo, o punto 2 e o punto 3, preguntábamos de onde estaba o famoso informe. Preguntas do bloque 11 no pleno ordinario de 16 de enero deste ano. Preguntas bloque 4, pleno ordinario do 16 de novembro do 17. Pleno extraordinario celebrado o 10 do 2017. Solicitud de convocatoria pleno extraordinario solicitado por Terra Galega Grupo Mixto, estruturado en 4 puntos. No primeiro punto dábase unha proposta de pago, no punto 2 solicitárase unha modificación de crédito e no punto 3 pedíase facer todos os trámites para ser unha realidade o pagamento. Solicitude do estado de execución das contas en 2017 a esa data actual, entrada por registro xeral 3059 do 3 de 2017. Rogo número 5 do pleno ordinario do 20 do 7 de 2017. Preguntas no bloque número 5, pleno ordinario 20 do 7 de 2017. Proposta de Terra Galega para o pagamento das subvencións nominativas o 7 do 7 de 2017. Entrega de documentación por registro xeral o 30 do 5 de 2017, dado que en pleno díxose que se perdera ou extraviara a información e nesa entrada recolles todos os pasos que se habían feito para a modificación de crédito. Número 13, por as preguntas no bloque 5 do pleno ordinario de 8 de maio de 2017. Preguntas bloque 1, pleno ordinario de marzo de 2017, entre outras. Para non preocuparse polo tema nin preguntar ou propoñer algo que xa vostede todo entregado dentro de Terra Galega. O que máis nos doi é que nos acusou de facer demagoxia, acusounos de mentireiros, acusounos de enganar as entidades, chamounos xuristas, pero o único claro deste pleno hoxe é que todo o que vostede dixo que é un saco rotos. Hoxe demostrase que mentiu, hoxe demostrase que isto só era un problema de vontade pola súa parte. Hoxe demostrase que neste pleno se podía estar solucionado fai tempo e podíase evitar os problemas polo que pasaban as entidades afectadas. Incluso vostede presume da súa grande xestión e di que a oposición de Valdeluga é destructiva. Vostede vive nos Loureles. Recomendo que lea todas as actas dos plenos últimos dos 2 anos e vexa todas as contradicións que dixo. E aquí a única oposición destructiva que hai é a propia que se fai ao goberno municipal a si mesmo. Que casualidade, ao día seguinte da reunión mantida polo noso grupo político coas entidades afectadas, onde o secretario xeral de Terra Galega e concelleiro Narón veu a explicar o que en realidade acontecía no Concello. Estudaron todas as medidas presentadas para solucionar o problema e non daban crédito, nin ningún argumento lógico polo que non se había procedido ao seu pago con maior celeridade. E volvo a dicir que casualidade, xa que só quedaba unha solución ante a súa falta de vontade. Unha situación que a ninguén quería chegar, pero vostede que non nos daba outra opción. Tal medida ia ser poñer a situación que estaba a vivir as entidades demandadas en coñecemento ante o valedor do povo, ante o Tribunal de Contas, e solicitar o amparo a Diputación da Coruña e manifestarse até que se conseguira o objetivo, é dicir, facer o que máis lle gusta a vostedes, política de pancartas, que en cambio non les gusta nada cando se producen na súa conta. Vostede tan pronto lle viu as orellas ao lobo, entroulle a presa para solucionar o problema. É máis importante, entroulle a vontade de pago, iso sí tarde, porque a situación para algunhas entidades era insostible durante máis tempo. Para rematar, o único do que nos alegramos da Terra Galega é de que as entidades beneficiadas poidan solucionar os seus problemas xerados durante estes 2 anos e que por fin poidan ver a luz ao final do túnel. En concreto, nós podemos sair coa cabeza ben alta deste pleno porque lutamos por esta solución e sempre lutamos por esta solución coa verdade por diante sen embarrar. O noso voto, como dixamos na Comisión de Contas, é favorable e só que nos gustaría que non se olvidara por ao ano de que agora foron duplicadas, que por ao ano ou no próximo orçamento foron a ser duplicadas para non perder ningún ano, se habría unha posibilidade de aceptar facturas que foron pagadas en 2013, porque un club onde vai ter un problema para solucionar. Sobre vontade, é un criterio meu.
non pode falar vostede da miña vontade. Pode falar da miña xestión e do que queira. Ahora, da vontade non. A vontade é unha propiedade das persoas e este goberno tuvo sempre vontade de pagar as subvencións. Podemos admitir, se gestionamos mellor ou peor, condutas sí que podemos admitir, pero sobre a bondade non. Segundo, se leo o informe da secretaria, vai dicir aí que as 16 ni foron aprobadas e as 17 tampouco. Por tanto, eu debo unha legalidade e así o fixe. O informe que ten vostede aí da Secretaría de Intervención yo indica. En segundo lugar, a proposta que nos fixemos de modificación que foi rechazada por intervención, evidentemente, incluía a modificación das bases de execución dos orzamentos prorrogados. Non se aceptou e a razón, creo que xa saliu por aquí, a razón é que a contabilidade non estaba ao día e a interventora en ese momento non facía ninguna transferencia de crédito, ninguna, viron ustedes os reparos e outras cousas que van por aí para poder pagar os salarios e outras cousas, ninguna transferencia si non sabía exactamente os cartos que había en cada partida. Non o fixo. Nos parece moito máis lógico o procedimento que digamos de orzamentos. Evidentemente, dado que tampouco neste momento contamos con secretario de intervención para sacar os orzamentos nun tempo oportuno, dado que neste momento a liquidación se fixo fai un mes máis ou menos aproximadamente, optamos por solicitar de intervención e de contabilidade os datos que neste momento poderon dar. E apareceu o orzamento, entre aspas, porque estamos sacando, evidentemente, como non sacamos orzamentos, estamos sacando cartos de cousas tan básicas como arreglos de camiños para poder pagar as subvencións, porque como non se prorrogan, non hai partida orzamentaria. Por tanto, vontade sí que hai. Ahora se pode facer e se fai. E faise modificando o que hai que fazer. Isto debía ir, evidentemente, por orzamentos. Pero, para non perjudicar máis as subvencións, que evidentemente entendemos, pois decidimos, dado que teñamos informes legales neste momento, pois pasar para allá. E iso é o que estuvemos facendo. E estuvemos buscando solución, non estuvemos facendo ruido, desde o principio. Ao mellor non acertamos, non quero entrar en aí, poden ter ustedes acusacións. Ahora, eu creo que hai que ter informes legales para facer as cousas. E hasta ahora non nos tuvemos. E están motivados polo proceso que houve de contabilidade. Está claro. Que vos expliquei a todos e que vos reunimos portavoces por este tema e todo o demás. Por tanto, eu creo que se busca a solución menos mala, non é a óptima. A mí me hubiera gustado que fueran orzamentos e poder tramitar isto de outra maneira, pero se dá unha solución, pese a que outras partidas quedan perjudicadas. Pero vamos a dar solución, porque evidentemente eu entendo que hai entidades que o están pasando mal, pero bueno, que quede constancia que as subvencións vanse a aprobar hoxe aquí. Hasta este momento non había aprobado ninguna subvención de 16 ni 17. Está aí no informe de intervención. Ten unhas conclusións do informe. Non había ninguna aprobada. Por tanto, vanse a aprobar hoxe aquí. As subvencións non se conceden automáticamente por telas o ano anterior, ni nada deso. Hai que aprobarlas nos orzamentos ou facendo unha modificación de crédito como se fai agora e modificando as bases. E foi o que se fixo, e iso é o que levamos dicindo sempre. Eu creo que nese aspecto, desde o goberno, houve sempre a voluntade e o traballo. As limitacións que tuvemos, vos sabedelas, non hai ningún problema. E, desde logo, se alguén tiña interés en pagar estas subvencións, será o equipo de goberno. Porque todo o mundo sabemos que. Dito isto, pois, votamos e... O informe vimos de un informe noso, posterior a este, isto, fui anterior,
Pero o informe tens que pedir a intervención, e a intervención non fixo máis informes porque non aceptou ninguna outra proposta. Non aceptou ninguna outra proposta. Dixo que non estaban aprobadas. No 2016, A ver, se non está... Está dicindo aí que non están aprobadas. Se non están aprobadas, non vai facer informes. Pero no 2016, unha modificación de crédito que aprobamos por todos, leo o informe, non aceptou como aprobadas. Se fixo unha modificación, pero non se aprobaron as subvencións. Se fai a modificación sin aprobar. Leo o informe. Poncho aí nas conclusións, clarito. Non están... 27 de junio, anterior a proposta pero non se levou esa proposta a aprobación. Ela non aceptou porque dixo que non estaban aprobadas. Non aceptou nunca, se xa preparaxe con ela. Precisamente dixo que non facía un informe. Que non o facía, porque consideraba... Pero, a ver, como facer un informe? Pero se ela considera... Quen é o que pode pedir os informes? Eu podo pedir informes sobre unha proposta que faga. Eu non podo facer unha proposta se non están aprobadas as subvencións. Aprobadas están. Non están. Leo. Non están aprobadas. O pleno fixe a modificación, pero non aprobou as subvencións. Según ela. E iso está aí. E depois, ela non fai modificación posterior, porque non di que non ten as cuentas ao día e que non é asunto seu. E non o fixo. Ti falaches con ela. E eu falei con ela moitas veces desto. Fixemos 3 ou 4 propostas diferentes e non aceptou ninguna porque non está. Entón, aí está. Eu vou a facer. Votación? Sí, nos vamos a decir lógicamente. Bueno, se aproba. Bien, pues pasamos ao punto terceiro, aprobacións do expediente de modificación de bases de execución do orzamento no que se refere a base 17 das bases que estaban aprobadas no 2015. Tendes todos aí a proposta, unha vez que hai cartos, pois, lógicamente, se pode proceder, en primeiro lugar, a aprobar as subvención. Por tanto, o que se pretende aquí é modificar o que son as cantidades das subvencións e aprobadas e, por outra parte, utilizando un procedimento que está facendo a Diputación no que se refere ás subvencións, é autorizar ao alcalde para realizar un prepagamento da mitad desas partidas, sin que as asociacións teñan neste momento que ter as facturas correspondientes. Lógicamente, a final de ano, todas as institucións que cobren terán que ter justificado porque se considera partida orzamentaria do 18 e as facturas pues, ten que corresponder a esa anualidade orzamentaria. Esa é unha limitación que é a que máis me preocupa porque algunhas sociedades poden ter problema para justificar. Pero, dado que non estaban aprobadas as subvencións dos anos anteriores, dado que hai que aprobadas de novo e coinciden co orzamento 18, pois contabilidade non acepta facturas que non sean do 18, porque ten que cumprir o orzamento anual. Non nos quedou outro remedio que aceptar, lógicamente, a legalidade nese aspecto. Por tanto, as facturas e os justificantes ten que ser con carácter de 18. Vale? O que si se autoriza é facer un prepagamento do 50% e despois justificando hasta final de ano a cantidade. Vale? Unhas sociedades ou unhas institucións terán máis problema que outras para conseguir as facturas, pero eu creo que tampouco son cantidades excesivamente altas e, por lo tanto, supoño que podrán durante o ano justificar. Vale? Con respecto ao que decía antes, a pretensión do equipo de goberno é aprobar orzamentos para o ano que ven e incluir, lógicamente, subvencións para pagalas no primeiro trimestre para que vayan cobrando como se venía facendo.
primeiro trimestre cobrará os 18. Si el pleno acorda doblar e pagar anticipado, pois se acordará, pero eu creo que o normal sería aprobar 19 e incluir aí as facturas, as subvencións para pagarlas no primeiro trimestre. Pero, bueno, eso decidirase, lóxicamente, no seu momento. En relación ás cantidades, tendes aí a relación, o que se fai é facer, se doblan as cantidades con respecto aos 2015, e aí está AMPA de Benvibre, AMPA de Portomoro, a Selección de Caza, Sociedade Deportiva Dubra, Club Deportivo Portomoro, Xuventude de Obresa, Agrupación Deportiva Dubra Tambre, Asociación Carte Valde Dubra, Avante e a Asociación de Obresa de Empresarios e Autónomos. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nos ante ese tema, pues claro, é un pouco unido un co outro, entonces habrá que manter un pouco solapar. Baixo, está claro. Agora ten que facer o procedimento. Se decimos a unha cousa que sí, non vamos a decir a outra. Nós obviamente non votar que sí, pero é o que se decide. Nós consideramos que será un momento tratado, que debe ser doblado outra vez, porque podemos o conto a 4 anos, pero non se perda un ano, neste caso. Estaba se pagando no seguinte trimestre. Eso no pleno cando se trate, será lógicamente acordado. Non é aquí agora o momento. Despois, no pleno, cando se aproban as seguintes, Voto a favor. Bueno, pois, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión e tramitamos logo a ver, a aprobación, que quede claro a aprobación, lógicamente, a aprobación dos orzamentos, a modificación de crédito e a exposición durante 15 días e a publicación, hai que, vale, e autorizar despois trámites legales, queda todo aprobado para que tengas, vale? Levantamos a sesión. Bos días.